A directora xeral de Xuventude, Lara Meneses, acompañou esta mañá unha vintena de mozos nunha visita ás instalacións da empresa Congalsa no polígono industrial da Tomada. Trátase dunha actividade encadrada no programa Mentoring, impulsado pola Xunta de Galicia, co obxectivo de asesorar e formar a xuventude na súa transición á vida laboral, tras rematar os estudos de grao ou formación profesional. Os mozos tiveron tempo de coñecer de primeira man o funcionamento e as dinámicas desta empresa, dedicada á fabricación de alimentos precociñados ultraconxelados. Estamos, por suposto, encantadísimos de tervos un ano máis aquí e de colaborar con esta iniciativa tan fermosa que nos sirve de axuda para a contratación e ao mesmo tempo sirve de axuda a todos os integrantes deste fabuloso proxecto para, digamos, incorporarse tamén ao mercado laboral. Na súa visita, Lara Meneses puxo en valor este programa da Consellería de Cultura, pola súa importante aportación e valía a hora de conseguir mellorar a empregabilidade da xuventude. Quero agradecer a mentores e a mentorizados por formar parte deste programa e espero que estedes a gusto. Esta é a cuarta edición que levamos adiante e espero que se siga facendo porque a verdade é un éxito absoluto, un éxito tanto da Consellería como da Dirección Xeral. E nada, bueno, eu son nova, non sei se o sabedes, acabo de aterrizar aquí tamén e para min é pois un orgullo estar aquí hoxe con todos vos, coñecervos, poñervos cara a empresas, a mentores e a mentorizados. Espero que este programa se siga realizando moitísimos anos máis. O programa Mentoring está cofinanciado polo Fondo Social Europeo na iniciativa de emprego xuvenil, nun 80%, con cargo ao Programa Operativo de Emprego Xuvenil para o período 2014-2020.